Un grupo de 23 mulleres de Galicia e Asturias participaron onte nunha batida de caza contra o xabaril nos límites entre Cedeira e Ortigueira. Acompañadas de varios guías da zona para buscar o rastro dos animais, puideron comprobar que había moita densidade de caza, é dicir, moitos xabarís. O resultado da batida foi dun exemplar capturado, pero como elas mesmas din, o importante non é cantos animais cazaron, senón o deporte en boa compañía. Este encontro de mulleres cazadoras rematou cunha comida na Serra da Capelada. 7:44 minutos da tarde, falamos de xabarís e fíxense nos destrozos que causaron estes animais durante o 2024 aquí no noso país. Falamos de 3.909 ataques en cultivos agrícolas, o que nos hai a unha media de máis ou menos 10 ataques ao día. No 2022, máis de 1.600 hectáreas arrasadas. Con estes datos, normal que os nosos agricultores, que os nosos gandeiros estén totalmente desesperados porque cada vez teñen máis perdas e menos ganas de seguir cultivando as súas veigas. É o caso de Jaime, un veciño de Bamio, en Vilagarcía de Arousa. Contanos, Jaime, que en menos de 5 meses os xabarís xa lle desfixeron 2 veces unha finca que ten pois plantada con viño Mencía. Fomos ata alí para ver como está a súa finca e tamén como se atopa Jaime. As pegadas non minten. En esta finca de Bamio, en Vilagarcía de Arousa, está claro quen é o culpable de que estea, como vedes, estragada por completo, é o xabaril. O propietario desta parcela, Jaime, non dá topado cunha solución. Ten unha pisada dun jabalí. De 5 meses viñeron 2 veces aquí. No mes de julio e agora fai 10 días. O que teño aquí é Mencía, piño Mencía. Hai algunha cepa por aí mezclada de outra clase, pero o que máis teño aquí é Mencía. Só lle vai ao Mencía. Eu penso que irá só a Mencía, porque aquí ao lado hai unha cepa dun veciño e aí non van para nada. Aí hai catalán roxo e tinto barrantes. Claro. Chámalle parvos ao xabarísil, non? Van para baixo, aí abaixo hai unha lagoa, teñen onde bañarse, onde comer, onde beber, porque hai moitas aquí a Corpo de Rei, para eles, claro. Van á playa, na playa comen marisco, o sea... Pero vamos a ver, espera. O sea, tamén van a ría? Aí abaixo, a desembocadura do Ulla. É que comen? Pois aí van comer a meixa. A meixa? Os teñen visto, sí. O sea, xabarís tamén poden estar estropeando incluso o traballo ás mariscadoras, non? O que? Penso que sí. E cruzan aí e van á Isla de Cortegada tamén, que os teñen visto. Ai, me vai ter que buscar outra alternativa porque se vemos todo o chan, toda a terra está estragada por completo. Aquí hai raíces que veñen eles. E vostede sospeita de cantos xabarís son? Son manadas. Pode ser unha familia de xabarís? Sí, claro que sí, son manadas. A muestra está aí, porque despois, cando é o tempo de vendimia, ves... Claro. Te encontras con que están os racimos, pero non están as uvas. Claro. E o ano pasado collín 14 capachos, que son 14 arrobas, sí. Cada arroba son 16 litros e pico. Este ano? Collín 4. Claro, non sei se xa tomaches medidas... Uns repelentes que hai para isto, pero este ano non me diron resultado. Se ven colgando por aí, son esponxas que colgo con gasoil, papo en gasoil, a colgoas. E que tamén probou outras opcións, incluso, non? Cal foi? Hai un repelente que comprei con na fórmula esa, pis de lobo. E tampouco funcionou? Este ano non me funcionou, quizá o mellor non o puxen no momento adecuado e non funcionou ben. Claro, para arranxar todo iso suponche algún gasto? Isto ven un tractor, e cando ven, menos de 30 euros non vai. Entre 30 e 30 son 60 euros, vale? O sea, que este ano xa gastou 60 euros polo xabarís. Claro, xa casi non me compensa a min preparar o viño. Esas cepas deben ter aproximadamente 35 anos. 35 anos. En eses 35 anos tivera tantos problemas co xabarís como estes últimos? Os problemas empezaron fai aproximadamente 8 anos esta parte. O sea, este último ano o peor de todos con respecto ao xabaril, non? Sí, o peor de todos con respecto ao xabaril.